Queridos amigos de Ponte nas Ondas, aquí estou con vos. Fago este xesto non para que saibades que é unha autogravación, senón porque precisamente quero recoñecervos ese xesto que levades facendo durante 30 anos que é porvos do outro lado, mirar de todos os lados, facer que esa fronteira sexa un ollar moito máis amplo da nosa realidade, ese xesto que é o de porse do outro lado para poder compartir. Así que quería felicitarvos desa mesma maneira pondo en valor esa acción que levades facendo tanto tempo e da cal xa me sinto tamén parte, porque eu nacín no eido da acción cultural un pouco máis tarde que vos, pero fixen parte dese camiño con vos. De feito, a miña primeira curta, de nome Trapicheiras, que está nas vosas mans, eu xa tiña perdido a copia e grazas a vos volvín recuperala, pero tamén esa miña curiosidade por descubrir máis da nosa historia, de saber como tiña sido o camiño desas mulleres que cruzaron a fronteira antes que a min, vin dar con vos. Dende ese momento acompañádesme na miña carreira como cineasta, espero que sigamos facendo ese camiño xuntos. Así que longa vida a Ponte nas Ondas e ogallá sigamos xuntos.